Bien, creo que ya podemos empezar. Son las 8 en punto y el local ya no da para más. Dar de entrada las gracias a todos los asistentes por este interés en estos tiempos en que estamos globalizados, los temas locales siguen interesando más que nunca, y sobre todo los personajes de los que nos va a hablar Parruco, José Luis Bernal. Simplemente decir que la Comisión de Compostela, por sugerencia de socios, ha promovido esta charla sobre personajes de Santiago a lo largo de las últimas décadas, y una de las personas adecuadas, sin duda, para hacerlo es José Luis Bernal, y para presentarlo, sin duda, también como una persona de Santiago que conoce la ciudad, que conoce la historia y conoce los últimos años, casi los últimos años de manera intensa, Gerardo Esteve. Él va a hacer la presentación de José Luis y a continuación intervendrá Parruco. Muchas gracias. Gracias, Pedro. Bueno, empezó al revés. Voy a empezar al revés, por lo final. José Luis, bueno, aquí eres ben querido, porque está os meus rostros de xente coñecida, e aquí hai de todo. Aquí hai santiagueses e compostelanos. É unha cidade que ten tres topónimos de Santiago: Compostela e Santiago de Compostela. É complicado, non? Pero é verdad que ten como tamén tres santos, non? O apóstol Matamoros, nada aconsellable en estes momentos. O apóstolo que recibe, que convoca e que recibe, o que está no parque do pórtico espléndido, non? Tranquilo. E o apóstolo, bueno, que cando foi a América convertirlo en indio. A capela que todos abrazamos que damos un apóstolo foi donada por Monroy, que foi un arzobispo de Querétaro, que veio a Santiago e que foi un grande arzobispo compostelán. É dicir, tres topónimos, tres santos, é complicado, é unha cidade complicada, non é unha cidade fácil. Pero tan pronto salta un deles, Compostela, a mí mesma memoria, ou a presencia da memoria, a presencia, José Luis Bernal. Tan pronto falo, topónimo Compostela, veme a cabeza José Luis Bernal. E os dous, cando morreu o noso querido Manuel Diego, inventamos unha palabra, bueno, que está en moitas literaturas en Madrid, pero compostelanear, un verbo complicado. Compostelanear ten moito que ver con esta triple visión que ten Santiago. É unha cidade que temos que coñecer, que hai que saber, porque móvese entre a penumbra e a claridade. E, por tanto, non hai que elexir o A ou o B, ou ben, ou mal, ou tradición, ou modernidade, ou razón, ou sentimento. Non, hai que elexir a penumbra e a claridade para entenderla. E aí aparece José Luis Bernal. Unha cidade que necesita ser inventada todos os días. Necesita ser narrada. Entre a sonrisa que fai pensar e entre a realidade que a veces é dramática. E José Luis está aí metido tamén esa dualidade, porque sempre nos fixo sonreír e fixonos pensar despois da sonrisa. Non foi unha sonrisa fácil de José Luis, non é unha sonrisa fácil. É unha sonrisa que leva sempre a pensar posteriormente. E agora, de maior, cando vemos de actor dramático, pois a verdade que impresiona autóritas que ten detrás do foco. E venme a cabeza que esta cidade, pois gustoume que en este momento se lembrara a cidade de Montero Río. E hai personaxes que están todavía sin ser levados ao cine. Por exemplo, Montero Ríos.
E a verdad que o vexo a José Luis de Montero Ríos. O vexo, hasta se parece. Non habrá alguén, de verdad, o digo, alguén que intente levar ao cine a persona de Montero Ríos, ou digo outro, sobre que hai xa un guión ben elaborado como Xelmide. Eu vexo a José Luis en esa outra cara de Santiago. A cara que nos fai sonreír e ao mesmo tempo complementaria a cara das personaxes ilustres que ten esta cidade e que el sabe dramatizar. Tanto basta de decir cousas bonitas de José Luis porque sei que estou de falar. Pero digo unha última. Para min é o cronista da miña vida. Cando vexo a José Luis Bernal, a Farruco, venme a memoria todas as presencias que narran a vida dun mesmo, é dicir, que é un cronista dun mesmo, é o cronista da cidade e dun mesmo. E cando vexo pasear por Compostela e compostelaneamos e paramos un rato nun esquina, digo, Compostela está viva todavía, porque José Luis está presente. En esa doble faceta dramática e sonreínte, personal, que está chea de razón e de sentimento, de cariño, de afecto, José Luis é unha persona que é capaz de convocar, creo, que a máis importante convocatoria que tivo ata agora o Ateneo, que non recordo outro. Tanta xente, porque en última instancia o queremos. Eso se trata, o queremos. Gracias. Boas e santas. Así dicía a miña tía Manuela de Xacinta, unha velliña analfabeta e sabia, e que Dios la teña onde merece. Moitas grazas, Gerardo, por louvarme bastante máis da conta polas túas verbas entrañables e gratificantes. Grazas ao Ateneo por invitarme a vir aquí a latricar sin cancelas, que é como me gusta latricar a mí. Grazas a todos vós pola vosa presencia e pola vosa presunta paciencia se aguantades hasta o final. Perdonad a miña ousadía de subirme a esta tribuna, porque esta é unha tribuna, eu seino porque veño aquí todos os luns, afeita a palabra douta e o discurso intelectual, pero bueno, penso que non está de máis de vez en cando darlle un descansiño ás neuronas fartas de tanto pensar en cousas serias e trascendentes. Perdonádeme se ao longo da miña parolada xurden algúns ditos ou algunhas expresións que rinchen un pouco, pero é que pretendo ser fiel e leal cos personaxes que vos vou a presentar. Empezarei falando pola Compostela da miña infancia. Eu nacín na Rúa do Vilar. Decía meu irmán Diego, con un norte de torres e campás e con un patio inmenso para xogar, que era a Praza do Toural. Cando meu pai me peiteaba pola mañán cedo para ir ás clases de Surjulita e o colexio das Orfas, peiteábame, dicíamos daquela, cunha raya máis torta que a carreteira da Coruña, e con un mexunxe feito con auga, limón e zucre a modo de fixador, que cando chovía, e daquela chovía de vez en cando, escorregábame polas fazulas e eu aproveitaba para lambetealo. Non sei se non me virá a min daquela ou da diabetes. Bueno, pois, mentras meu pai me peiteaba, escoitaba so lonxe os berros de Modesto Churreiro. Churros calientes para las mujeres que no tienen dientes. Modesto Churreiro era un personaxe amigo da pirrasca, atrabiliario e rebelde, que dormía máis noites na Falcona que na súa casa na Rúa das Hortas, na casa do Fode de Pé. Non vou explicar porque lle chamaban así. Había daquela aquí en Santiago un garda de asalto, mangallón e ruín, que chamaba o Cabalo. E Modesto Churreiro andaba cun fachuco de erva seca pola rúa adiante buscando ao cabalo para darlle a merenda. O xefe dos villeus, chamábamos villeus aos guardias municipais. Villeu, Villeu, cando eras pequeno facías como eu. Villeu, nai que te pareu. O xefe dos villeus era un home elegante e fino que chamaban Don José Raposo Montero, da familia dos de Chocolate Raposo.
decía Ángel da Peña polos micrófonos de EAJ4 Radio Galicia en frente ao vello caserón da Universidade: chocolate raposo, chocolates de siempre. Pois Modesto Churreiro mercou no bazar de Villar unha escopeta de xoguete e andaba polas rúas buscando o raposo para darlle caza. E xía os destinos da cidade un home alto e fraco como un garabullo, de verbo florido e barroco, que lle chamaban Don Juan Gil Armada, marqués de Figueroa, coñecido cariñosamente por Pito Bebendo. Vivía na Algaria de Abaixo, no Pazo da Amarante, e un día que Modesto Churreiro liouse a 2 kilos de caña na Algaria de Arriba, na Porcona, como eran tempos de escaseza e de racionamientos, colgoulle unha tixola na porta da casa do alcalde con un letreiro que decía: «Si non hai aceite ni grasa, para que te quiero en casa?» Aquel día Modesto Churreiro xa foi directamente dende a Praza de Cervantes a dormir á Falcón. Dende o balcón da do Vilar, en riba da armería do Escopeta, meus irmáns Diego e Antonio e máis eu víamos pasar os peregrinos camiño da catedral en procesión, cantando o Santo Adariz. Os peregrinos foran previamente organizados dende os autofalantes da tómbola compostelana de Caridade polo cura Conceiro. «Atención, peregrinos! Los peregrinos deberán formar en el paseo central de la herradura. Adelante el estandarte de la parroquia de Marrozos. Tras Marrozos, el estandarte de la parroquia de Cascaspedriños de Arriba». E así sucesivamente. Os berros das lampreeiras pregoando a súa mercancía cas súas patelas en riba da cabeza, berrando: «Vendo lamprea fresca! Vendo lamprea fresca!» Mesturábanse cos de cara hinchada, o afiador, que ca súa patela, ca súa tarazona, chamanlle así no barallete, a roda de afiar, ca súa tarazona e o seu chiflo anunciaba os seus servicios. «Afilador y paragüero, arreglo botas, bañeras, paraguas y porcelanas». Esa era a Compostela da miña infancia. Me deron os pantalóns. Do pantalón curto pasei ao pantalón bombacho. Con pantalón bombacho recén estreado do trinque, fun a examinar de ingreso de bacharelato ao Instituto Masculino Arcebispo Xelmírez. E casi me vou polos bombachos cando o temible profesor Rodejas díxome aquelo de: «Hombre, outro angelito patudo bajado del cielo a puntapiés». E acabei de dir de todo cando polos corredores do vello caserón atopeime con Lucas Camarón, un vello conserxe de ollar feroz e bigote de Kaiser, os que os estudantes dos cursos superiores dicíanlle: «Lucas, por que non trucas? Porque non quiero, que soy caballero». Estudiei o bacharelato no Colegio Minerva, detrás do Cine Metropol. Entrábamos no colegio ao toque do pito da Tintorería España. Para chegar ao colegio tiñamos que pasar pola Praza do Castromil, unha praza chea de vida e de bulicio. Estudantes que chegaban e marchaban, soldados despedindo as muchachas de servicio, homes e mulleres que viñan ao médico a Santiago, cregos das aldeas, maleteiros, limpiabotas, maletas de madeira, cestas cheas de produtos do campo, calderetas da leite, e no medio de todo aquel balbordo escoitabas a voz choca de cu de galiña: «La noche con la lista de la lotería, ABC, Faro, La Voz, El Correo». Cu de galiña era un personaxe pequeno, carrancholas, virollo e chepudo, pobrillo, que levaba un guardapó gris que lle arrastaba ata os pés e unha carteira en bandoleira chea de periódicos. Era un tipo de mal carácter, era un tipo rabudo, e levábase moi mal con Marcelino Limpiabotas. Marcelino Limpiabotas tiña dous grandes amores:
o amor ao viño e o amor ao general Agustín Muñoz Grandes, do que fora asistente na División Azul. O amor ao viño saciaba na taberna de Benito, detrás do Castromil, unha taberna entrañable que merecería un capítulo. E o amor ao general saciaba contando historias interminables da súa época en Rusia, que sempre remataba ca mesma cantinera. Ai, se eu quixera puiden chegar a comandante. En Rusia facía un frío de carallo. Dicíame amigo un rapaz dai da parte de Muros que estivo de sarxento no frente de Teruel, que en Teruel morrían de frío a intemperie. Pois nós en Siberia non tiñamos nin intemperie. E se eu quixera pude chegar a comandante. A Compostela dos 60. A Compostela dos 60 aínda mantiña aires provincianos. Compostelaleando, como aí Xerardo Estévez, atopaba hasta cotío con personaxes entrañables, pintorescos, disparatados, o cholas, los que como tú, los que antes que tú y los que después que tú hayan tenido el placer de conocer al cholas, pueden dicir que vivieron unha época de privilegio. O cholas nas súas tarxetas de visita poñía José Manuel Lameiro, el cholas, capador de reses bravas y vendedor de paraguas en la Costa del Sol. Decía o cholas que Compostela quería tanto que polas noites, cando ia para casa, pola Rua do Vilar, pasado de copas, que era casi todas as noites, as columnas dos soportales separábanse para facerlle sitio. Contaba o cholas que nunha viaxe que fixo a Londres solicitou os servizos dun taxista para que lle mostrara a cidade. Cando o taxista anuncioulle de que ian a ver a praza de Trafalgar, o cholas berrou alporizado: me niego a ver una plaza erigida en nombre de una derrota española. Si hubiera sido al revés, yo en este momento sería Sir Cholas y Nelson sería mi mayordomo. Naquela Compostela amable e provinciana, a hora dos viños aparecía polo franco don Luís Palabrandante, un home pequeno e enxoito que comulgaba hostias cóncavas, así é como lle chamaba el a inmaculada taza branca. Voy a tomar unha hostia cóncava. Don Luís Palabrandante pronunciaba discursos incongruentes falándolle ao aire e dicía o señor Gabriel, o do Sete Velo, donde xogábamos ao futbolín, dicía el: es que no queó unha noche que chegou á súa casa e atopou a súa muller haciendo las cochinadas con Manolito el Picaflores. Manolito Picaflores era o sacristán de Santa Susana, un guaperas de moi bon ver. Don Luís Palabrandante paraba na pensión de doña Esperancita, unha viúva dun coronel na Algaria de Abaixo, que despois de comer sentábase ao piano e facía que os hóspedes cantaran o cara ao sol. E don Luís Palabrandante, como bon republicano, aproveitaba para facer mutis polo foro. No derbi, de súpeto, cundiu o silencio. Non se oe ni un chío. Cesaron as conversas e os marmullos. Acaba de entrar unha burra das leiteiras. Meteu no Lalito Mariño para preservala da choiva. As leiteiras deixaban as burras atadas ás columnas da Rúa Nova e da Rúa do Vilar. E Lalito Mariño, como chovía moito, meteu unha burra no derbi. Na Praza das Praterías, na Fonte dos Cabalos, Susiño Cabra, con unha cana dunha vasoira e unha espumadeira atada na punta, recolle as moedas que botaron os turistas á fonte, que foran previamente aleccionados por Susiño dicíndolle que para lucrarse de las gracias jubilares era necesario echar monedas a la fuente. E cantas máis botaran, mellor iba a funcionar o botafumeiro. Na Praza de Abastos, a entrada da praza, xunto á igrexa de San Cis, Comelume Caja Borralla vende galletas petando cunha chave
encima dunha caixa de lata e cantando galleta fina e barata a 2 pesetas e 3 patacóns. A ver que me compra un paquete galleta fina e barata a 2 pesetas e 3 patacóns. Mais adiante, na plaza de San Agustiño, Cachirulo tira caramelos ao aire e berra: estos caramelos los inventó un francés que estaba loco y el que los vende le falta poco. Polas rúas, polas plazas, polas algalias pasa Alfonsito Montilla ca súa tía María rezando o rosario. Turres e Burria, ora pro nobis, Estela Matutina, ora pro nobis, Salus Infirmorum, ora pro nobis, Regina Peccatorum, ora pro nobis. Bueno, non vou rezar agora aquí o rosario. Agora contaremos un pouco máis polo miúdo a historia de algúns personaxes daquela Compostela amable, provinciana e familiar. Maximino Castiñeiras, o poeta da Maía. Coñecín a Maximino cando gozaba dunha recente xubilación. Maximino usaba sombreiro de ala ancha, capa española, recitaba poemas cos brazos abertos ao airo e dicía que era o poeta da velocidade. A través dos seus ollos azuis podía verse o neno grande que levaba dentro. Maximino chegaba todos os xoves a Santiago dende a Maía no coche do Celta cunha carteira chea de versos e percorría a cidade con un torbillón repartindo versos, saúdos e apertas. A hora dos viños aparecía polo Franco voando por riba de conversas e de marmullos e ao chegar ao 42 cabella de Alfredo era un taberneiro que usaba bigote, guardapó gris, tiña moi mala leite, pero moi bon viño. Cabella de Alfredo subía a unha banqueta e recitaba poemas. Nunha ocasión, o entrañable profesor de literatura don Benito Varela Jácome, home bon e retranqueiro, díxolle: Maximino, a min eses versos recordanme a Neruda. E dixo Maximino: me cago en Neruda de Dios, xa me está copiando. Maximino, unha vez houve ali unha loita poética moi entrañable. Estaba un xío na Boneira e díxolle: Maximino Castiñeiras García, poeta da Maía, parvo de noite e parvo de día. E díxolle Maximino: na Boneira do Courel non hai parvo como ele. Maximino quiso ser un home de letras, pero seu pai empeñouse en que estudara para practicante. E cando se licenciou de practicante, meteuse como técnico sanitario nun paquebote, dicía, chamaballe aos barcos, chamaballe paquebotes, un paquebote dos que ian ás Américas. E un día de Argentina, en Bos Aires, atopouse co Zaragallo. O Zaragallo era un antigo campeón de boxeo galego, o señor Fandiño, vivía na rúa San Pedro. E, ca alegría do reencontro, empezaron a tomar tóspiros de caña e acabaron metidos nunha liorta nun café cantante da rúa do Caminito. Entonces Maximino, cando veu que as cousas se poñían gravudas, dixo o Zaragallo: Zaragallo, ti que eres boxeador, deféndete cos puños, que eu son poeta e deféndeme ca pluma. Maximino, canso de andar polo mundo, retornou á súa Maía natal e ali traballou de practicante con un médico pequeno alcohólico, o Dr. Camba, que sorbía as tazas a bicos, nunca as tocaba cas mans. E cando o Dr. Camba, por cuestións alcohólicas, etílicas, non podía atender a consulta, entón atendió a Maximino Castiñeiras, con tanto cariño e con tanta abnegación que na aldea chamábanlle o médico dos prodes. Cando Maximino cumpriu os 80 anos, xa non viña tan acotío a Compostela. Pero para non perder o contacto cos seus incondicionais, que así é como lle chamaba ele os seus amigos, os meus incondicionais, entonces organizaba pichonadas no bar Maía en Bertamiráns. Xerardo ten vido a máis de alguna. Os pichóns procedían do pombal do poeta. E a maneira de pillalos e de sacrificalos, sendo un pouco cruel,
tiña a súa aquela. Maximino, a medida que recitaba versos, premia o peito ao páxaro porque dicía que así morrían sin sufrir por infarto de miocardio. Era negreira e, sin embargo, levaba. Bomba, infarto de miocardio, pichó por chá. El palacio del Cotón parecía una metáfora. Bomba, infarto de miocardio, pichó por chá. Ao acabar aquelas comederas, a Maximino gustáballe que faláramos dele. Un día díxome a mí: a ver, José Luis, fala de mí. E eu, como coñecía a súa sublime vaidade, tentei complacelo. Cabalos engandropados con plumachos blancos turran pola carroza donde van os restos do egrexio poeta. Tras a carroza, cabaleiros da Cruz de Malta, do Santo Sepulcro, da Orden de Santiago, tras os cabaleiros, autoridades civis, eclesiásticas e militares, milleiros de persoas chegadas de todos os currunchos do mundo, e ao final, solos, tristes, desconsolados, aflixidos, os seus amigos, os seus incondicionales. Nese momento, interrumpiu a miña perorata, pegou un puño na mesa e dixo: eu vou con vos. O día 7 de maio de 1992 faleceu na Maía Maximino Castiñeiras. No seu enterro, el veu con nós. Diante ia un coche da funeraria Compostela con un corpo inerte, cabeleira de prata bella alporizada e ollos azuis apagados. Pero el veu con nós. O maestro Barral, maestro de talla en pedra, falaba en labio dental e tiña sempre a mesma cantinera: tócalle o carallo á lancha, e a lancha quieta. A Barral gustaballe andar de pandillero, gustaballe andar de tazas, pero que non lle gustaba era pagalas. E cando algún da cuadrilla reclamáballe que ainda non pagara ni unha ronda, el sempre dicía o mismo: no taller de marmolería que teño aí na serra, poño o mono. Salgo no taller a escola de artes e oficios donde dou clase e poño a bata. Salgo da escola e poño a chaqueta bate o mono bate a chaqueta, a billeteira vai no carallo, toca no carallo a lancha. Un ano, os da Unión Protectora de Artesanos organizaron unha excursión a Vila García. E Barral doulle 1000 voltas para non ir por mor de non gastar o carto. Pero a excursión malogrouse. Ao chegar a Vila García empezou a chover a Dios dar e entonces os excursionistas acabaron metidos na igrexa parroquial. Como coincidía cas festas de San Roque, entre novenas, sermóns, misas e ofrendas, pasaron o día metidos na igrexa. Ao cabo de uns días, no bar Negreira, no entrañable bar Negreira, o bar Pataca, e agora quero acordarme de último taberneiro con raza e con caste que acaba de falecer, Juan o Negreira, pois un recordo para ele. E aquel día, no Pataca, atopouse o Polas. O Polas era un panadeiro do Camiño Novo que só quería no Real Madrid, non quería noutra cousa. E agora, despois do que lle pasou co Barcelona, ainda quere máis, claro. E atopouse o Polas co Barral. E dixo o Polas: sois Barral, non fuches á excursión porque salía cara. E dixo que a súa retranca: pois non saliu cara, que saliu cruz, que pasaches o seu día na iglesia. Así como Polas só quería no Real Madrid, Barral só quería no seu fillo Fernandito. O meu fillo Fernandito, así como estudiou Dereito, se chega a estudiar Astronomía, neste momento a Lúa xa daba patacas. E se chega a estudiar Medicina, o cancro xa iba na punta do carallo. Xa mo di todo o mundo: o teu fillo Fernandito é un premio Nobel na reserva. Toca o carallo a lancha quieta. Un día contoume: señor Bernal, o outro día estábamos comendo, eu enfrente ao meu fillo Fernandito, e curiosamente meu fillo Fernandito enfrente a mí, e vai e dime, así de súpeto: papá,
reviento contra la estructura prefijada. Me cago en tal y en cual. Conteste usted a eso, señor Bernal. Reviento contra la estructura prefijada. Palabras mayores. O maestro Barral daba clase de talla en pedra na Escola de Artes e Oficios. E entre os alumnos, está hoxe aquí entre nós, había un rapaz da Baña, Paco Bamonte, un rapaz moi intelixente, pero un pouco revirado. El tiña, o señor Barral tiña gran admiración por Paco Bamonte. Sempre dicía, o señor Bamonte e o meu fillo Fernandito afinan as neuronas de carallo. Un día na estación do ferrocarril atoparon os tres, Paco Bamonte, Barral e o seu fillo Fernandito. Señor Bamonte, cuánto bueno por aquí. Tengo o honor e el placer de presentar a mi hijo Fernandito. Bamonte aquel día estaba preocupado polo viaxe a Madrid, dixo algo así como, vai rañar a Fernandito. O señor Barral os coitar aquelo dixo, carallo, que cerebros, xa se están tanteando. Non me diga, señor Bamonte, non me diga, señor Bamonte, que usted tamén va a Madrid. Sí, vou as oposicións para a Telefónica. O meu fillo Fernandito tamén. Vai de presidente de para unha oposición de presidentes. E os dous no mesmo tren. Pois vaya nivel que leva a Renfe. Aquel vaya nivel que leva a Renfe percorreu a cidade como un regueiro de pólvora, e cando algún María Sabidilla ou algún listillo falaba demais, sempre lle dicíamos, vaya nivel que leva a Renfe. O maestro Iván Merlo. Coñecín a Iván Merlo unha noite de néboa na Rúa do Vilar, avanzaba depresa con un estuche musical, un bastón feito con un arrei dun toxo. Un gran amigo meu, Enrique, creo que ten algunha colección dos bastóns do maestro. A serenidade do seu rostro, unhas guedellas enormes encanecidas que lle saían das orellas, unhas cellas moi pobladas, daban un certo aire diabólico. A segunda vez que o volvín a ver, a próxima vez que o volvín a ver, foi na Praza da Quintana. Estaba sentado no banco de pedra que vai ao largo do mosteiro de San Pallo e tocaba un estrafalario instrumento, composto por unha cara de vasoira, unha vincha de porco, un arame tenso que facía vibrar cun arco de violín e chamáballe o escobichémbalo. O maestro disimulaba con moita dignidade, con moito señorío, as súas necesidades e a súa pobreza, que era moita. Vestía un traxe negro cheo de lamparóns, unha camisa que en algún tempo debeu de ser branca, unha paxariña, e ás veces desabotonábase a camisa e podía verse que por dentro levaba periódicos para tornalo frío. Unha vez atopeime con el no Mosquito, na Rúa San Pedro, e inviteino a tomar algo. E el, que falaba con moita prosopopeya, con moito ringorrango, díxome, lo siento mucho, pero no puedo entender su invitación porque una dolencia de próstata que me acucia y que me obliga a cometer el prosaico gesto de tocarme los artilugios de orinar no me permite ingerir bebidas alcohólicas. Dije, pues tome usted otra cosa, maestro. Tampoco puedo tomar bebidas estimulantes. Pero bueno, trataré de no desairarle. Entonces, dirixíndose ao taberneiro, díxolle, Modesto, outro personaxe que merecería un capítulo. Modesto, por non desairar al señor Bernal, ponme un par de bocadillos de anchoas con queso. E papounos nun santiamén. O maestro, polas noites, iba a tocar aos bares de Alterne ao Pombal, chamáballe el as Probostidias. Hoy voy a dar un concierto a las Probostidias. De vez en cando pousaba o seu escobichémbalo e contaba unhas historias increíbles. Sendo yo un tierno infante, correteando por los corredores del casino de papá, observé que había una puerta por la que entraban contristados caballeros que no volvían a retornar. Acuciado por la
curiosidad que caracteriza a un pulver, quise saber qué había tras aquella puerta, y era la sala de suicidios donde se iban a justiciar los caballeros que lo habían perdido todo en el casino de papá. Do seu repertorio sinfónico, a súa peza preferida era o Burucuyá. Dicía el, inspirado nos amores que tivo cunha fermosísima muller, a India Aldona, que morreu no seu regazo dunhas febres tropicais e que el mesmo soterrou cubrindo-a con milleiros de pétalos de rosas. Aquelas historias, aquelas mulleres no Pombal, baqueteadas pola vida, facía que os ollos se encheran de vaguas. Unha vez que o maestro estaba unha tarde, unha noite que o maestro estaba tocando no bar da Manolita, acercouse un señor con moito perifollo, dixo se oulle algo ouvido e o maestro marchou con ele. O día seguinte contou aquel caballero que vieron ustedes era ni máis ni menos que el mayordomo de la soberana de los belgas, doña Fabiola de Mora y Aragón, que pasa unos días de descanso en el vecino Pazo de San Lorenzo. Y la soberana expresó el deseo de escuchar el Burucuyá interpretado por su propio autor. Después de ejecutarlo, vi que tras los visillos me saludaba su gentil mano y luego en bandeja de plata y por un lacayo me envió 2 verdes. Un paisano daqueles que estaba ali no bar máis preocupado por cuestións eróticas e alcohólicas que polo discurso do maestro, díxolle: Vinchas! Non había peor cousa neste mundo que chamarlle vinchas ao maestro. Indignaba o moito. Vinchas! Se che mandou 2 verdes, entón mandouche 2 guardias civiles. O maestro alporizouse todo e dixolle: hijo de puta! De la gran puta! Doña Manola, toma usted este billete e invite usted a todo el mundo, incluso a ese probostidio. A última vez que vi como maestro, díxome que iba camiño de Boston a tocar como solista na Orquesta Sinfónica de Boston. Polos anos 70, un grupo de rapaces que facía footing no parque de Castelo en Vigo viron un mendigo en moi mal estado, chamaron a Garda Municipal, identificaron co nome de don Iván Merlo e no meixoeiro diagnosticaronlle cáncer de próstata en fase terminal. Atendeuno un rapaz, Dr. Celso, un rapaz moi coñecido aquí en Santiago porque fora xefe de turnas moitos anos, chamábamos os Rizos, e contaban o Dr. Celso que no estertor de morte o maestro incorporouse no leito e díxolle: Dr. Celso, non le diga a mis amistades compostelanas en el triste estado en que expiro. Ese era o maestro. E que era despois? Caballero Andrés. Caballero siempre caballero. Y el que no lo sea, que se muera, aunque sea contra su voluntad. O caballero Andrés era un hombre alto e fraco como un garabullo, vestía de riguroso loito e durante algún tempo resentou un bar de alterne no Pombal, casou cunha muller gorda pequena, carrancholas, de moi mal carácter, que lle chamaban Mamalola, especializada, era unha madama, especializada no trato con militares. E os estudantes, unha noite de troula, fixeron unha canción que decía: la timparrantera de Mamalola tiene 2 departamentos, uno para soldados e outro para sargentos. O cabaleiro Andrés, cando se xubilou, marchou a vivir para Calo, pero volvía a Compostela todos os días no autobús das Leiteiras, no autobús de Calo, e despois chegaba a Xunta Cu de Galiña, compraba o periódico por mor de poñerse o día nas esquelas e logo iba ao Beadense a facer tertulia. Ás veces, no autobús de Calo, entre o ronquexo do motor e o choqueletear das calderetas, escoitabas a voz campanuda do cabaleiro Andrés dicindo: caballeros, hai señoras de pie. Os cabaleiros facían os tonos e entonces dicía el caballero Andrés: señoras, non hai caballeros. Unha vez chegou ao Ostradense e dixolle aos seus contertulios: perdóneme que hoy non me quede a departir con ustedes, pero unha cuestión perentoria me aguarda en el hogar. Tengo a mi señora de cuerpo presente. O día seguinte, na prensa local, aparecía a esquela da esposa do cabaleiro Andrés.
O cabaleiro Andrés contaba dos seus tempos, cando estivo como patrón resentando o bar de Alperre, contaba unhas historias moi atractivas e moi simpáticas, por exemplo, a da prostituta e o policía. Había un policía en Santiago, un chisgarabís, malo, pequeno, enano, de moi mal carácter, ruín, chamabanlle Moure, alias el tumbadios. Moure tiña voz de flauta e liouse unha prostituta de Vila García a que lle tiña prohibido deitarse máis de 2 veces nun mes co mesmo home, porque dicía ele, as relacións carnais continuadas co mesmo machucante poden degenerar en amor. Estaba facendo as prácticas da milicia universitaria daquela un rapaz que chamaban o Maruxo, familiar dos da droguería Maruxa, unha droguería que houve en Cardenal Pallá, acordaste? E o Maruxo estaban facendo as prácticas da milicia universitaria, como alférez, e encaprichouse ca Blanquita. Encaprichouse ca Blanquita e un día si e outro tamén ocupábase con ela. Enterado o secreta das relacións entre o Maruxo e a Blanquita, un día, cando estaban no mellor da faena, presentóuselles na alcoba, meteulle a pistola entre as cachas ao Maruxo e díxolle ca súa voz de flauta: «Baja inmediatamente! Vístete! Vouche fundir os collóns a tiro!» O que non sabía aquel día é que o Maruxo estaba de policía de vigilancia militar. Entonces, con toda a parsimonia, puxo o seu uniforme, colocou o seu correaxe, empullou a súa pistola, baixou á rúa e dixolle ao secreta: «Sin padriños nin carallos, 6 pasos e lume hasta morrer». Dicía o caballero Andrés. Nunca máis se supo del secreta. Posiblemente lo tragou unha alcantarilla. Caballero, sempre caballero. Y el que no lo sea, que se muera, aunque sea contra su voluntad. Ricardinho Louche. Ricardinho Louche era un rapaz eterno penitente de bares e tabernas. Tiña cultura de ex-seminarista e era moi elegante no vestir e nos decires. Cando eu andaba por aí por festas e por romerías contando contos e historias, levei comigo de axudante a Ricardinho Louche. Unha vez que fomos a actuar a Foz con motivo das festas do San Lourenzo, despois da actuación, como se fixo moi tarde, pois decidimos quedarnos a dormir na perla da Mariña Lucense e outro día, pola mañán cedo, fomos a dar un paseo polo peirán da praia da Rapadoira. E ao chegar ao final do peirán, Ricardinho, que falaba con ese lenguaxe seminarista, sempre en castelán, dixo: «Hombre, aprovechando que estamos aquí, voy a hacer unos pediluvios que son mano de santo para mis sufridas callosidades». Baixou polo roquecho, sentouse nunha pedra, descalzou o seu elegante mocasín quioba, meteulle dentro o seu escarpín de ejecutivo, pousou o zapato no chan e puxose a facer pediluvios. Pero veo unha hora e chimpoulle o zapatito. E ahora vai o zapatito de Ricardinho Louche navegando polo Cantábrico. El non se alterou. Sacou outro zapatito, puxo o escarpín e chimpou no mar. Entón eu desde o alto do peirán berreille: «Pero que faz?» E díxome: «Es que si ahora llegan los de la Cruz Roja del Mar y ven un zapato solo, van a pensar que xogo un cojo». Outra vez fomos a actuar a unha aldea de Chantada, facíase demasiado tarde, entonces decidimos atallar, preguntamos, pero perdímonos. Camiños, corredoiras, acabamos nunha pista que remataba nunha canteira, xa estaba anoitecendo, baixamos do coche, escoitabas ao lonxe o balbordo dunha festa, o son dunha orquesta, e decidimos ir andando. Collemos as cousas de actuar, metímonos monte a travesa, pero perdímonos no monte. Voltas, reviravoltas, para arriba, para baixo, fíxose de noite pecha, non se oía nada máis que o murmullo dos pinos, xa non atopamos o coche,
e tivemos que quedar a dormir no monte. Tapámonos ca capa do Cabo Mosteiro, ca sotana do pai conservando e co traxe de para do farruco. E dormimos no monte. Outro día por mañan cedo, cos primeiros albores da mañán, erguímonos, empezamos a buscar o coche, máis dunha hora levounos a topar o coche, outro tanto levounos a encontrar as primeiras sinais de civilización. Chegamos a unha aldea, non se oía nada, estaba todo en silencio, e ali, na praza da iglesia, había un tráiler enorme, matrícula B de Barcelona. E dime Ricardinho, carallo Ferruco, chegamos a Cataluña. Se fose hoxe en día diría, xa estamos no estranxeiro. Compostela medrou, fíxose máis cosmopolita, os personaxes desapareceron das rúas, algúns din que se meteron nos despachos. É posible, eu vi a máis de un, pero os que eu vi non me merecen o máis mínimo comentario. Bueno, do último personaxe que teño algunha referencia é de Juan Carlos Lema, o Zapatones. Coñecí os Zapatones ata onde me permitiu coñecelo a súa desbordante fantasía. Un día díxome que el recegnado fora abandonado no portal dun porto lonxano. Outro día cambiaron as tornas e díxome que el fora entregado baixo secreto de confesión nos salesianos de Cambados. Outro día chegou a dicirme que el era o resultado dos amores entre un general e unha monxa, que o entregaran subrepticiamente nun convento. O Zapatones era así, unha fantástica picardía. Chegou a Santiago, non se sabe nin como, nin de onde, nin cando, pero enraizou na cidade con tanta forza como enraizan os liques nas vellas pedras. Un día que se reunía aquí en Santiago o Real Patronato, presidido polo rei, fun eu ao 42 por mor de tornar fríos e sedes e meterlle os tóspiros, e atopeime co Zapatones curiosamente vestido con un traxe de chaqueta azul tornasoleado. Chamou a atención non velo co seu eterno hábito peregrino. Inviteime a tomar algo por mor de indagar, pero ainda ben non acabara de formular a invitación cando un cabaleiro con moito perifollo interpuxos entre nós e dixo: "No, hoy Juan Carlos solo toma aguas ou bebidas refrescantes". Aquel cabaleiro era ni máis ni menos que un membro da Casa Real encargado de que o Zapatones chegara san, salvo e sobrio, sobre todo sobrio, a reunión que iba a ter o patronato, donde iban a entregar dous hábitos peregrinos, un de tergal para o verán, outro de franela para o inverno, feitos polo sastre Pepecillo. Contaba o Zapatones que despois de que lle entregaran os hábitos, acercouselle o rei, pousoulle a man en riba do ombreiro e dixolle: "Como andamos, tocayo?" E o Zapatones, nun alarde mental rápido, dixo: "Tengo hambre, majestad." Entonces o rei ordenoulle a alguén do séquito que auxiliara económicamente aos Zapatones, sei que lle diu 50 euros, e dixo o Zapatones: "Nada máis que isto viniendo de tan alta alcurnia." O día 16 de maio do ano en que andamos, un grupo de amigos, Javier e Xulio e a miña muller, despedimos ao Zapatones no cemiterio de Ponte do Porto en Camariñas. Eu levei un par de rosas roxas que lle merquei ao paquistaní das flores, un personaxe que ao mellor un día merece tamén algún comentario. Coloqueilles en riba do canaleito e dixenlle: "Pousa o teu bordón peregrino e descansa un pouco o teu corpo e a tua cabeciña." Bueno, quen realmente tiña que estar hoxe aquí era meu ben querido e inesquecible irmán Diego. Desgraciadamente non é posible. Diego sí que era un eterno cronista de Compostela, nos seus libros, na súa obra literaria, Memorias de Compostela, Compostela Sentimental, Portas de Compostela, reflexase moi ben o amor que Diego lle tiña a esta cidade e o amor que esta cidade lle tiña a él. Pero Diego, ademais de ser un erudito da pluma e da palabra, era un bohemio, era un personaxe contestatario, un rebelde, simpático. E nese senso creo que merece algún comentario.
Había unha relación moi curiosa entre Diego e o clero. Había unha relación de amor e discordia. Estudiando Diego sexto de bacharelato, vendo que non era fácil que lle diran o pase a revalida de sexto, el, como bon imitador do clero, chamou ao colexio Minerva, imitando a don Camilo Gilatrio, que era o familiar do cardenal, dicindo que súa eminencia reverendísima quería hablar con o señor director. E a conversa entre o cardenal, entre comillas, e o director foi máis ou menos así. Diego quere abrazar la tonsura eclesiástica, pero su padre, un hombre hecho a machamartillo, no consiente que Diego tome esta determinación hasta que apruebe la difícil reválida de sexto. Por eso yo, señor director, le pido una mentira piadosa para que Diego pueda realizar su deseo. Diego aprobou a reválida. Bueno, incluso di que Diego lle dixo ao director: e agora arrodíllese, que le voy a impartir telefónicamente mi bendición episcopal. In nomine di Pater, et Filia, et Spiritus Santo, descenda in Superbox per Christum Dominum nostrum. Diego, pasado o tempo, quiso desmentir esta historia, pero o povo xa non o consentiu. O povo xa convertira esta historia en leyenda e non lle quedou outro remedio que cargar con ela. Enterado o cardenal de que había en Santiago un mozo, un rapaz, que o imitaba moi ben, mandouno chamar a palacio por medio do seu obispo auxiliar, don Miguel Novo Fuentes, unha gran persoa. E recibiu o cardenal no Salón dos Retratos. Diego díxolle que con toda humildade, eminentísimo señor, voy a hacer una caricatura de su voz, una respetuosa caricatura. Di que ao terminar o cardenal pousou a man en riba do ombreiro e díxolle: lo hace usted mejor que yo. A historia que vou contar agora é posiblemente unha historia un pouco prosaica e un pouco irreverente, pero eu conto a tal como chegou a mí. Dixe que viña a falar sin cancelas. Un día de viño e rosas, Diego liouse con un compañeiro de traballo, un rapaz que está en exercicio, non digo o seu nome porque non falei con ele, non teño o seu permiso, e cando os vapores etílicos empezaron a facer estragos, Diego propuxo ir a confesarse á catedral. Chegaron á catedral e de vinda por riba escolleu o confesor, que era don Modesto Anido. E chegou eu de primeiro. Chegou xunto don Modesto e díxolle: bueno, esto non é unha confesión, esto é unha llamada de auxilio. Soy maricón y me quiero quitar. Me quiero quitar de maricón. Quiero ingresar en la grey cristiana, quiero tener niños para el cielo, pero mi novio no me deja. Así que por favor, ayúdeme. Dígale a mi novio que me deje. A todo esto outro, claro, non sabía nada. Chegou outro a confesarse e nin 2 minutos durou así ollado, nin 2 minutos. Dou a volta e gritoulle na catedral: a vez ten un entrañable, ti sabes que é, que xe contei, ten un entrañable aire rural, e gritoulle na catedral: pero que lle dixetes ti este, joder? Bueno, pois isto é nada máis que unha pequena mostra dos centos e centos de personaxes que ainda quedan no gran tinteiro de Compostela. Bretón polos anos 70 andaba polo Franco con un bastón petando contra as portas, cantando cancións contestatarias. No ano 2000 veremos colgada a Garda Civil. Bretón metérano no manicomio de Conxo, entre outras cousas, por roubarlle o coche ao alcalde da Coruña, Alfonso Molina. E para despistar, converteu a C da matrícula do coche, da C da Coruña, nun O de Oviedo. Pero pillaron enseguida porque daquel Oviedo ainda non chegara a un número de matrícula tan alto. Franco do Carro.
Franco do Carro enchiu paredes, fachadas, portas de frases metafísico-celestiales que nin Dios comprendía, escritas cunha letra de imprenta casi perfecta. O mago non era o mago, era o Fakir Fanfán. O Fakir Fanfán apostábase no Toural e ca súa voz aguardiente dicía: por 5 pesetas me masco la bombilla, oiga, me masco la bombilla. E cando xuntaba as 5 pesetas comía 6 ou 7 bombillas. E logo, co torso espido, deitábase en riba dunha táboa con clavos e pedíalle a alguén do público que se lle puxera en riba. Nunha ocasión púsoselle o meu primo Sergio Quintana Bernal, que pesaba máis de 100 kilos, e tivemos que levar a Fanfán a Echeverri para que me descabara a cara. Monchiño era un toliño de Conxo, un protegido de Tito Carro. Tito Carro foi a mellor persoa que coñecín na miña vida. Non coñecín a nadie mellor. Era un protector de todos estes personaxes e de moitos máis. Bueno, pois Monchiño apareceu unha vez fotografado na contraportada da nosa terra, espido, con un pene que lle chegaba hasta os eonllos, e dicíamoslle: Monchiño, que che dixeron as monxas cando che viron na fotografía? E dicía Monchiño: dixéronme: vaya mango pa unha picaraña. O Peitiño, Pepe Lamas era fillo dun limpiabotas que tiña 10 ou 12 fillos, e cando eran pequeniños levábamos todos en ringuleira, en fila, ao cine. Cando iban pola Rúa do Villar ou pola Rúa Nova, dicíamos nós: aí vamos para Rulos, para a cazola do Salón Teatro. Pepe Lamas, durante algún tempo, foi cabo de gastadores do Reximento Aerotransportable Isabela Católica. O cabo de gastadores, como sabedes, é o que vai sempre de primeiro nos desfiles, e un día que viña a tropa desfilando polo río arriba, Pepiño Lamas viña co peito inflado como un pavo real, e ao chegar ao cruce do Compostela viña con tanto ímpetu que el marchou pola fonte da San Antonio adiante e o resto da tropa marchou pola Serra. En fin, personaxes entrañables, pintorescos, disparatados, que quedaron xa para sempre atrapados na maxia de Compostela. E agora, cambiando un pouco de tono, permitídeme que vos recite 2 temas que escribín para o recital poético musical Memorias do 36 da Compañía Teatro do Atlántico, dirixida polo meu amigo Xulio Lago, e di así: chove manseniñamente en Compostela, as 9 badaladas da berenguela baten contra a pedra mollada. O señor Fantiño, un honrado traballador, pai de 13 fillos, despois dunha dura xornada, pecha o pequeno taller de zapatería que ten na Algaria de arriba e chega á súa casa, ao Espírito Santo, donde a súa dona acaba de deitar os máis cativos. As irmáns maiores, Maruxa e Coralia, labran nun pano de liño fermosas filigranas. O maior dos homes, Alfonso, un dos fundadores do periódico anarcosindicalista Solidaridade Zorrera, afoga berros de liberdade no penal de Dueso. Pero a Manuel, que xa aos 15 anos era un sobranceiro dirixente da CNT, non conseguiron prendelo. Anda fuxido. Pasaron as horas. E noite pecha. No fogar dos Fantiño, o silencio ten repenique de choiva miúda. Pero de súpeto esnaquízanse solos e silencios. Berra de bouran con furia na porta. Os berros e os golpes, a María e a Coralia, crávanse nas entrañas. Abran inmediatamente la puerta. Brigada político-social. Venimos a buscar a Manuel Fantiño Ricard. 3 homes comandados polo Brigada Quintela remexen por todos os corrunchos. Con abuso e con rancor erguen sabas e mantas destapando medos e pudores. Entran na habitación de María e de Coralia, encáranas coas pistolas, interróganas ameazantes, pero non consiguen sacarlles ren. Arrabiados polo fracaso da misión, abandónanas no medio da rúa.
espidas e chorando. Maruxa e Coralia, dous seres frágiles e temerosos, quedan ensumidas nunha misteriosa loucura. Enzóufan os seus rostros angulosos e pálidos con farina de arroz, enfeitan con exagerado colorete carmín pómulos e beizos, cubren os seus corpos con roupas de antroido amable e soñador, e todos os días, ás 2 en punto, saen polas rúas de Compostela, camiñando orgullosas, desafiantes, con certo aire de infantil insolencia. Eu nací un 14 de abril, e meu pai foi amablemente obrigado a inscribirme con data do día 15. O 14 de abril era unha data maldita naquela España. Na Compostela familiar e aldeán da miña infancia, a resaca da guerra e a impudicia da dictadura fascista facía que os nenos vivíramos envoltos nunha néboa de desconfianzas e temores, e na compañía cidadán de sinistros personaxes. Germancito era un deles. Germancito daba risa e daba medo. Un individuo raquítico e tenebroso, con voz de paxariño, un enfermizo fillo único que formou parte da cuadrilla que paseou o seu propio pai, un vello republicano, e despois de ajusticialo, el e os seus camaradas renderonlle homenaxe cantando do cara ao sol ao pé da fosa común na que botaron. Ramón Maniveras, ese non daba risa, ese só daba medo. Un home alto e desgairado, que formou parte dunha brigada do amencer, as dos paseos ao despertar a alba. O ferreiro do campo do Forno pasearon na ponte de Vidán. O ferreiro, un home forte e corpudo, cando recibiu o tiro na caluga, instintivamente agarrouse a baranda da ponte. E Ramón, o Maniveras, partiulle as mans para que se soltara coa manivela de encender o coche. Moitas grazas pola vosa atención. Como dice un compostelano entrañable, o meu amigo Memán, isto é todo. Ata mañá.